Unha vintena de persoas deixáronse apaixonar polo viño esta mañá. Foron os participantes da primeira cata do ciclo que nesta Semana Santa acolle o Museo do Viño de Cambados. Que abarcamos desde, digamos, a adega máis grande xunto con Salnesur e Pacolola, como pode ser a de Martín Codas, hasta o que ti me dis, non? Son uns pequenos proxectos de María, enóloga de Don Olegario con outras compañeiras que pretenden facer algo como así como o empoderamento femenino no viño e nada, sí, nós con estas catas abarcamos, digamos, todo o que se está a desenvolver na DEO. A cita de hoxe estivo protagonizada polos caldos de Martín Codax. A cooperativa cambadesa guiou os asistentes por diferentes elaboracións, explicándolles as principais características e os distintos procesos que se seguen para conseguir o amplo abano de resultados. Para nosotros es una gran oportunidad de oír opiniones, ¿no? De saber realmente lo que opina la gente de nuestros vinos, de lo que ven que se podría mejorar o que lo que les gusta, lo que no les gusta, para ir evolucionando, ¿no? También un poco en la tendencia de lo que la gente realmente quiere o le gusta. A acollida do ciclo foi todo un éxito. Ademais de buscar achegar o mundo do viño a persoas non profesionais, tamén é o primeiro paso para conseguir o obxectivo que persegue o Concello Cambadés, revitalizar o Museo do Viño e enchelo de contido. A idea é esa de revitalizar o Museo do Viño, poñelo en valor, poñelo a disposición do sector, a disposición das adegas de Cambados e da comarca do Salnés, e temos aquí un espacio magnífico para facer xeocookings, catas. Concretamente este espacio nunca se había utilizado para estas actividades e o que estamos facendo é que convertindo o museo en un edificio operativo, funcional, e darlle uso durante todo o ano. Temos unhas infraestructuras increíbles que ata o momento estaban moi infrautilizadas. O ciclo continuará o todo domingo. Pola sala habilitada no Museo do Viño pasarán Terra de Asorei, Don Olegario, Paco y Lola, Lagar de Costa, El Secreto de Candela, Just Big Wines e Anónimas Viticultoras. A participación é gratuita. Os interesados só teñen que inscribirse na Oficina de Turismo de Cambados.